Por lo menos así chegaba o campo de Barreiro, con 17 puntos conseguidos nesta temporada fora. Na primeira metade non houve demasiadas ocasións importantes, pero sí dúas xogadas polémicas, o mellor. A primeira, un gol anulado a Aridane. Non sei, Tito, que che pareceu? O meno campo me era complicado velo, pero aquí penso que non foi fora de xogo. E a segunda, pouco despois, pois, o implicado é Goran Maric, porque cae na área e o colexiado non a subía penalti. Como ves, Goran? Quizá tireme un pouco tarde, non? Pero se me chego a tirar nese momento, houvese pitado penalti. Bueno, pois un partido no que prácticamente todo aconteceu na segunda parte, unha segunda parte na que parece que arrollou prácticamente o Celta. Ese primeiro gol de Iago Aspas no minuto 2, con unha boa acción de Maric, que non marcou nesta tarde, pero bueno, firmaches unha boa tarde, non? Para mí é moi importante facer goles, non? Porque do que viven os dianteiros, pero está claro que o equipo gañou 3-1, eso é importante tamén. E hoxe, na segunda acción, o segundo gol, que xogadón de Aspas? Sí, eu creo que é o mellor xogador técnicamente do equipo. É quizás o mellor xogador que o irmán tamén, pero ten que mellorar psicológicamente e mentalmente para poder chegar a primeira, porque estou seguro de que pode conseguir. Marcou José Manuel en 5 minutos 2 goles, logo chega este gol, Tito, o tanto de Michu, o 3-0, que non sei se pagou un pouco a novatada, o papelón Darío na porta, o portero xuvenil. Bueno, pode ser, non? Sobre todo, a mellor, un poquinho de dureza, pero bueno, é normal, é un chico de 17 anos que ten moito que progresar. Bueno, xa era o terceiro, o mellor, a clave do partido, penso que estuvo na salida do Celta no segundo tempo e con ese gol no minuto 3, non? Aí sacanche cartón, Maric, por qué? Non sei, debo ter problemas cos árbitros, non? Sempre me sacan cartóns, non entendo por qué, porque é unha falta clarísima sobre min, pido o cartón amarelo e o árbitro, pois, xa vemos aquí na imaxe, mostrame unha cartulina, non? Rubén Rivera marcou o 3-1 no tempo xa de desconto. Nun partido, non sei, Tito, se pensas que despois deses dous goles nos primeiros minutos da segunda parte parecía xa perdido ou non? Vamos a ver, eu penso que foi moi importante para eles marcarnos tan pronto. Na primeira parte nos os controlamos bastante ben, penso que incluso o control do xogo foi para nos, pero bueno, eles afrontaron moi ben o descanso e en 7 minutos esos dous goles prácticamente sí que deixaron o partido moi de paso ao lado. Pois bueno, isto que deu de si este mini derbi que deixa uns máis contentos que a outros, o que sí que queda claro, penso,